Estou en Tomiño na festa do cocido e quero facerlles unha pregunta a estes 200 comensais. É hora de que? ¡De papá! Estamos xa aquí preparando todo para esta festa do cocido de Tomiño co cociñeiro, co mesmísimo Carlos, podería ser Arguiñano. Dende que hora da mañá levades preparando o cocido? Ás 8 da mañán encendemos os fogóns, que empezou a prever ás 9 da mañán e son as 2 da tarde. As 2 van estar ao punto. Que pinta teñen estes garbanzos con esta grasiña? Chouriza galiña, a liña bella, a liña dun ano. Toma mi madriña. Nos esta bandexa pomos adiante para 4 personas e eles reparten. Vide. A que xentiña lle dou os garabanzos? Que pinta teñen estes garabanzos? Debe estar buenísimos, O chouriciño, aí temos polo, Tachán. pezuño, orella, Dios, panceta, que rica. Que pintiña ten? Digo yo, está moi rico. Morro. Tache moito a tío Morro, non, cariño? Teño moito morro. E último. a ternera. Este é a única que non é de porco. Un trociño de cada. É o que mellor me vai. Que nota lle pos ata o momento este cocido? Bueno, a mí isto é un sobresaliente larguísimo, ademais. Ui, a máis alta de todo. Un 20 ou así. 20 só, va. Estamos botando un poquito de agua quente para que esté quente a comida para servir. Como están estes chourizos? Como están? Están boísimos, son da casa, son maravillosos. E hoxe estou eu aquí co presidente da Comisión de Festas do Alivio. Hai que pagar algo, entendo que sí, non? Estamos para recaudar para facer a festa grande patronal de Tomiño. Es que son cando? Segunda semana de septiembre sempre. Mi madriña, pero queda casi un ano. Sí, pero hai que empezar contento. A ver, que hai aí? Ui, que pinta ten isto. 3 sacos de patatas, pelado. 3 sacos de patacas, ten chourizos para 200 persoas, carne de porco, canto leva? De porco, costilla, morro, leva pata, leva moita cousa. Verdura, muchísima. Todo isto por cantos cartos? Barato, Barato por sabor que ten todo isto. espectacular. No é regalao. 25 euros. 25 euros, pero claro, é todo cocido, a sopa, Sí, todo. o viño On tintiño e ribeiro, ademais, e ribeiro. O postre, O postre. o café, Buenísimo. Impresionante. máis chourizo, E o teu plato onde está? plato despois. Eu penso que detrás disto hai un bo cociñeiro, moito cariño e a participación da xente que temos aquí e a compañía que temos, iso está claro.